O patrón maior de Muros define o 2025 como un ano difícil. A ameixa foi a especie que máis valor tivo nas poxas, mentres que o berberecho reduciu a súa presenza. O 2025 foi un ano complicado para os profesionais do mar. A Confraría de Muros non viviu o seu mellor exercicio, algo sobre o que afondou e detallou o patrón maior da entidade, Daniel Formoso. Estamos pasando unha crise que estamos pasando en todo, tanto no pescado como no marisqueo, pero dentro do malo, pues bueno, esperemos que este ano ainda non sea peor, porque de todas, bueno, os precios axudaron bastante e foise salvando o ano bastante ben. Datos que melloran os rexistrados no 2024. O peche do ano que ven de rematar, a lonxa de Muros comercializou 1.222 toneladas de peixe e marisco, polas que se obtiveron 4,6 millóns de euros, case 600.000 euros máis que no 2024, comercializando 55 toneladas máis. O marisqueo foi o máis representativo neste pasado exercicio. Por aí foi igual que estes últimos anos, pero houve anos, a mellor hai 5 ou 6 anos un pouco máis baixos, depois subimos un pouco, baixamos, pero máis ou menos estamos levando máis ou menos igual. Na Confradía de Noia en sí que baixaron estes últimos 3 anos, os mariscadores son os mesmos que van de Muros a Noia que os de Noia a Muros, entón, bueno, no libre marisqueo, pois os precios axudaron moitísimo, e, bueno, xa dicimos, non foi un ano bo, que non podemos dicir que foi un ano bo, pero, bueno, non foi ainda dos malos, ainda se sobreviveu un pouco. Número de mariscadores adheridos á confraría que se están a manter nestes anos. Bueno, realmente, se o miramos un pouco a largo tempo, sí que fomos baixando, porque houve baixas, desde hai 20 ou 30 anos aquí, cambiou bastante. Pero, bueno, nestes últimos anos vamos aguantando, máis ou menos, do ano pasado a este ano, nin hai 2 anos estamos máis ou menos os mesmos. Económicamente falando, o pósito está a aguantar grazas ao repunte dos prezos. Sí, estamos máis ou menos igual. Estamos dando, non damos un beneficio alto, pero, bueno, tampouco estamos dando pérdidas, entonces quere dicir que vamos capeando e, bueno, vamos tirando. Esperemos que este ano non nos veña mal, pero xa digo, a cousa que nos axudou un pouco foron os precios tanto no marisqueo como no pescado. É un ano bastante bo de pulpo, que tamén axuda bastante, no marisqueo foise aguantando, e, bueno, isto axudou bastante a aguantar o chaparrón, como se suele dicir. Mentres que a especie máis cotizada en lonxa no 2025 foi a ameixa babosa. Todo foi máis cotizado, pero, bueno, a ameixa babosa, se posiblemente fora a máis, a fina, que é a que máis vale, foise aguantando, pero tampouco non foi o máis. O ameixón sí que foi un que xa levamos 3 ou 4 anos un precio formidable e sí que non nos podemos queixar, e iso sí que axudou moito a levantar un pouco a paletilla dos mariscadores, e máis das mariscadores a pé, que son mulleres, máis mulleres que homes, pero, bueno, hoxe en día xa é bastante de todo. E o berberecho reduciu a súa presenza e os prezos non foron moi elevados. Da que dentro foi agora nas Navidades sí, pero antes non. E Muros foise aguantando, que é a Confradía de Muros, porque son concesións, son autorizacións moi pequenas, e Noia así que tuveron un beixón grande, e o berberecho, claro, o berberecho que era do que máis se aguantaba, gracias a outras especies, vamos aguantando, que é verdad que o berberecho tuvo un beixón grandísimo. O 2026 arrancou con actividade no Porto Muradán. Chegaron bastante, pescaron bastante, viñeron a cedo para terra, xa estou dicindo, o pulpo está indo ben, están pescando, entón quero dicir que de momento o ano non empeza mal. E marisqueo, xa digo, o que é na ría de Muros e Noia é verdad que ten un beixón grande, o que é a Confradía de Noia un beixón grande, é toda a ría, pero, bueno, é o que hai, vais aguantando unha cousa, capeando unha cousa ca outra. E agarda que este ano que ven de iniciarse traia boas novas para os profesionais do mar. Boas expectativas non temos, que os anos non veñan agora, eu penso que os anos non van a vir, estamos sufrindo a épocas como houve toda a vida, en algo baixos e altos, levamos a uns anos baixando, pero esperemos que non. Eu son dos que penso que non hai moita xente que pense igual, que no mar hai futuro, temos que coller un pouco as novas generacións, que há emprendedores, eu sigo pensando ao revés de moita xente que ainda hai futuro no mar.